E o premio Fernando Rey 2025 da Academia Galega do Audiovisual vai a ser para a Script Encarnalos. Ela será a premiada e será, digamos, a persoa recoñecida con este premio de honra Mestre Mateo no ano 2025. Moitísimas gracias. Por formar parte dunha xeración de técnicas pioneira que foron determinantes para que o nacemento do audiovisual galego moderno se desenvolvese sobre os piares da profesionalidade e a excelencia. Por ser un referente e abrir camiño á incorporación da muller a unha industria en constante evolución cara á igualdade. Pola xenerosidade coa que compartiu a súa profesionalidade a través da docencia e o seu compromiso coa divulgación do oficio de script, deixando unha pegada imborrable nas seguintes xeracións e contribuindo á profesionalización do audiovisual galego.